Ola amigos e amigas, unha semana máis con todos vostedes remexendo na memoria, construindo historias de vida ao fío do retrato. Fiquen hoxe con nós porque imos tirar con Anxo Cabada dun retrato moi pintoresco, o de Marcelino de Santiago, máis coñecido como Cucas, o artista polifacético nado en Belvís de Compostela. Eu creo que aprendín máis a veces polas tascas e indo de gueiteiro, a veces que incluso nas escolas. Eu admiro e me gusta moitísimo a miña cultura e sobre todo o referente galego importante. O problema é de que o mellor tes para mover 40 marionetas a 3 personas. Hoxe ficamos na capital de Galicia para coñecer a un artista moi singular, Cucas. El puxo cor a unha época en branco e negro e compuxo o fío musical dun contexto silenciado polo medo. Música, poesía, fotografía, títeres. E que o meu carón teño este monicreque que rescatamos do seu taller para fiar con todos vostedes o transcorrer desa vida artística. Anxo visitou o seu espazo de creación, unha especie de caixón desastre cheo de traballo e vida, unha multitude de obxetos e ideas acumuladas no taller de quen fundou a primeira compañía moderna de títeres en Galicia alá polos anos 70. Entramos con Anxo no seu mundo de cor. Cucas e Santiago forman unha curiosa simbiose. Un non sabe quen é máis de quen, se Cucas de Santiago ou se Santiago de Cucas. Tal é a conxunción que se dá entre a cidade e o home, entre o espazo e este seu especial morador. Porque Cucas leva a Santiago prendida no seu corpo, pegada á súa pel, e algo disto trascende do seu aspecto de artesán románico, de sabio do barroco, de home que chega a estar fundido coa cidade que o veu nacer e medrar. A humildade do seu facer, sempre vinculado ás artes plásticas, non impide que a súa obra estea chea de luz e de cromatismo, como un resorte que fai estoupar o gris da pedra granítica, a cinza da cidade levítica, para lembrarlle a alegría da vida ben lonxe dos rigores monásticos e canónicos. Fuxindo destes rigores, Cucas é en si mesmo un proxecto de liberdade, como home e como artista, como artesán e como titiriteiro, da liberdade pola que loitou na agonía do franquismo, da liberdade que chega a ser a súa peculiar bandeira romántica e cargada de ensoñacións. Esta liberdade de pensamento e de formas, que tenden a organizar un mundo de seu, está presente no refuxio de traballo onde Cucas recibe hoxe a Anxo Cabada e tece con el o fío dun retrato cheo de sensibilidade. Bueno, Cucas, entón, de todas as facetas que tes, eu non sei con cal te quedas ti. Eres un pouco de todo ou que eres, a ver? Bueno, eu sou artista, non que se pode decir, entón eso engloba todo. Sí. Non, eu non creo na superespecialidades, en ese concepto tan yanqui, non? De que ti eres especialista dentro de unha especialidade maior que tal, non. Cando estabas así de mozo ou de neno, dicías, eu quero ser artista global xa, non dicías, quero ser pintor, quero imitar a alguén tal, senón xa tiñas aquela cousa de querer abranguelo todo. Sí, contoxe unha neta, eu cando era así, tería 9 anos ou por aí e tal, eu me dedicaba a facer veladas
nas veladas entraba de todo, entraba desde facer pantomima, desde facer imitacións, bueno, de todas as cousas. O que tiña así claro é que todo ese conxunto formaba parte de arte. Con 14 anos xa apuntabas un pouco a rapaz xa un genio destes, non? Porque pouca xente con 14 anos xa facía unha exposición de pintura e moito menos naqueles anos, non? Sí, pero é que non sei se era tanto unha genialidade como rebeldía, non? Porque aos 14 anos empecé tamén a ir a manifestacións, empecé a contactar xa con movimentos anarquistas e con cousas así, non? E realmente tamén a forma social sempre influenciou moito tamén a miña forma de creación e de todo. Eu creo que a vida, a arte vai moi unida, xa, o arte é unha forma de vida, non considero que un artista sea como ese señor que di que a súa vida é unha cousa e el traballa en outra porque lle queda outro remedio. Non, o artista é artista porque quere, senón que se vai a traballar de outra cousa, porque hai moitos oficios, ademais de arte, non? Entonces nos entendemos que a arte non é solamente pintar un cuadro, senón tamén é vivir ao día, a todas as horas, cando tomas unha copa, cando andas pola rúa, tal, ou cando faz calcar expresión, estás facendo un rollo artístico, non? Estamos a finales dos anos 60. Sí, dos 60. Entón aquilo era unha tarteira que empezaba a ferver por todos os lados, non sabía moi ben a que atender, non? De todas as cousas que che viñan de fora, tratabas de asimilar un pouco de todo. Sí, de fora e nosas tamén, porque eu creo que aprendín máis das nosas cousas que a veces indo por aí fora. De aí fora poden aprender vamos, o que son outro tipo de culturas ou así, que tal, pero o meu referente sempre foi, por exemplo, o referente de romerías, a forma abstracta que temos os galegos a veces de entender as cousas, que por aí fora non se entende moi ben, non? Ou falar sempre que falamos moitísimo en figurado, non? Os galegos somos moi retranqueiros, todo eso son cousas importantísimas dentro da miña cultura. Eu creo que aprendín máis a veces polas tascas e indo de gueiteiro, a veces que incluso nas escolas, non? Creo que estaba máis a vida enseña máis que a veces cos libros. Os libros poden ser ilustrativos de feitos, non? Ti podes escribir un libro a partir de toda a vida, pero ler de outro nunca chegas a vivir ter as súas vivencias, non? Chegas a entendelas, chegas a pasalo ben e tal, pero a vida é o que che dá ese referente, non? Eu, por exemplo, estou moi satisfeito de verme quedado en Galicia. Todo o mundo chega do momento cando a mí incluso ofrecerme marchar para París, para traballar para galerías ou en Madrid, en sitios así e tal, non me chamou nunca a ir por aí, quedei aquí porque creín que era máis necesario aquí, que a la que tiñan todo, aquí non timos nada, estamos inventando todo e era importante estar nese proceso de invención, non? Da cultura e da arte galega, de por si dicilo, contemporánea, non? A túa vida está pegada a Santiago, non? De alguna maneira era a túa aldea grande e daqui un pouco... Bueno, que eu sou picholei, eso de Santiago, non? Claro, e Santiago era o meu referente, o sea, a partir de Santiago me movía a todos os demais sitios, non? Pero vamos, xa digo, en aquel tempo era todo moi complicado. Estábamos fastidiados a nivel de información de todo, tínhamos que estar inventando todo, éramos autodidactas, non? Incluso era tan complicado, incluso expoñendo, que a mí me retiraba a censura cuadros de exposicións, o sea, non? E a veces cando expoñíamos desnudos, incluso en fotografías xa, aquilo era complicadísimo, porque había que pedir permiso a censura, que se miraban, que isto non, porque se le ve un poquito público, tal, a rapaza, bueno, aquilo era un disparate, non?
Que lugares de Santiago recordas así? Para min eran así entrañables, e xa digo, Sete de Velos era unha tasca na cal nos reunimos moito para falar, para darnos atrapalladas e tal. Non, nos estamos daquela, cando eu tiña sobre 19 anos, 20, por aí, fixéramos un grupo de arte, non de pintura, de arte, que se chamaba Fotodonoristas Galegos, non? Aí neso abarcábamos todo, abarcábamos literatura, pintura, había músicos, había poetas, había escultores, había de todo, non? Gracioso tamén era, por exemplo, o meu estudio, non? O meu estudio debía de ser un rollo que debería ter como moitísimo 2 metros de longo, 1,5 metros de ancho e logo 2 metros de alto, pero que baixaba así porque era no Fallao, non? E ali a veces nos reuníamos Hermida, Meneiro, ao mellor había 15 personas que estábamos ali reunidos, ali pintábamos, compoñemos música, ensaiamos obras de teatro, o sea, facíamos unhas cousas casi imposibles, non? Que personaxes daquela che marcaron máis dos que viviron ese Santiago? Pois había, como os tolos de Conxo, había aquí un certo movimento importante de antipsiquiatría, abriron as portas de Conxo, entonces os tolos podían salir, se relacionaban ca xente. Unha vez, de feito, escapara un chaval que debía ter 14-15 anos de Conxo, e eu era pequeno, estaba xogando a pelota, e un tipo, que podo xogar contigo? E nos puxemos a xogar e tal, e cal foi a miña sorpresa, que de repente estamos xogando, se chegan os tipos por detrás, o collen e tal, e o meten nun coche a hostia limpia, e eu dixen, pero que pasa aquí? E me dicen, estuve a punto de matar, e eu, como que estuve a punto de matarme? Si que era un tolo de Conxo. E para min era unha persona encantadora, non? Aquela mentalidade que tiñan de que os tolos eran asesinos, que eran tal, nunca se ia entender, non? Que momento ou que circunstancia da túa vida resaltarías? Así? Que hubo momentos moi importantes, sí. Por exemplo, cando librei da mili, cando estaba morrendo Franco e de repente eses tipos me meteron no manicomio no servicio militar e me dixeron, ti forra que non vales ni para servir a la patria. Bueno, aquel día quedei contentísimo. Sobre todo no meu ambiente anarquista, porque dixen, joder, non sirvo ni para defender unha patria. Non, eu estou en contra das patrias, non? Eu tiña aquela máxima que comulgaba con aquela máxima anarquista tan bonita que decía, mi patria es el mundo, mi raza la humanidad, non? E sigo dicindo hoxe en día, non? E bueno, que me votaran, eso foi simpático para min, ademais sabendo que ao día seguinte, aos 3 días morreu Franco, non? Xa ven que falar de Cucas non é somentes falar de monicreques ou dun artista ao uso, senón dun xeito de vida. El ten construído en Santiago o seu propio universo, acorde co seu pensamento. El posúe o equilibrio perfecto entre vivir e ser, entre o home e o artista. No seu imperio da policromía, a liberdade de Cucas trascende no seu falar e no seu ser. Diríase que Compostela encomendoulle a Cucas a procura dun contraste entre a anarquía que rexe o seu ideal e a loucura para revivir o colorido, o matiz, a irisación que lle foi propia noutros tempos, cando a riada das leiteiras, das mulleres que traían o seu rianxo de peixes e de froitas para vender no mercado, mesturábase coa arte dos saltimbanquis, dos funambulistas, dos homes que botaban lume pola boca, dos que tamén titiriteiros como a él concentraban a atención das masas peregrinas no espectáculo, na cerimonia, no divertimento. E isto para beneficio de todos, sexa cal for a súa bandeira e a súa nación. Tamén Cucas é, o seu xeito, unha memoria da cidade. Os seus longos anos de morador e a implicación en numerosas empresas colectivas e artísticas permítenlle dispor dun numeroso rosario de anécdotas, de relatos que dan conta dun tempo xa ido, por máis que aínda estea próximo.
É a súa a fábula da fidelidade aos principios, da constancia na procura dunha lei que o tempo, o sabio tempo, aquel que no poema barroco xunta os reis cos baixos labradores, ha de saber ditar. Tal é o artista do que Anxo Cavada tira hoxe un retrato con fíos de cores. Cando empezaches a sentir xa que contaban contigo ou ti que eras capaz de alguna maneira de facerte un oco no que é a túa aposta vital de artista para poder vivir deso, non? Sí, bueno, eu tuve sempre moi claro de que a miña pretensión era vivir de arte, non? O sea, mellor ou peor me daba igual. Non estou tanto polo comercio da arte como pola forma vivencial vamos, que é pintar ou escribir e tal, nese momento da creación, non? Eso para min é importante. E de feito, unha vez a mí me regalaron un harmonio que iban a tirar, non? Deses de iglesia, e o levamos desde lado do Capitol, desde la Inmaculada, chovendo a chuzos, todo por ali hasta a Porta do Camiño, a Porta do Camiño hasta Belvís e tal. Bueno, nos puxemos como pito, non? Chegamos a Belvís e como para nós o arte era unha cousa viva, collemos o Hermida se puxo a dar un concierto de música, non? Xa que era músico e tal, paramos o tráfico, ali non había moito tráfico, pero o pouco que había parou, o autobús e todos, e ali estuveron esperando que nos acabáramos o concierto. Cando rematou o concierto collei unha macheta, bum bum, rompín a cachos todo o armonio, logo empezamos a bailar ali en plan indios e tal por encima das pezas, nos medios despelotamos, empezamos a invitar ya viño todo o mundo e tal, e ao final saludamos, todo o mundo aplaudeu, limpiamos con as vasoiras todos os lixos que quedaron, e o autobús seguiu, e nada, a nosa vida transcorría así nese disparate cotidiano, non? Que cousa che pasara cando foi aquela famosa campaña creo que era da autopista, aquel lema que era autopista, unha navallada a nosa terra, non? Que houbera un movimento social importante en contra deso. Ti tamén andabas metido por aí porque daquela había que meterse en todo, non? No, bueno, nos metimos en todo porque en realidad tamén a nosa rebeldía e o noso querer cambiar o mundo nos levaba a meternos en todo, incluso a veces con razón ou a veces sin tanta razón, non? Pero eu creo que era importante, incluso a veces nos metíamos en temas que non eran nosos, pero que sí éramos solidarios, non? Esa palabra que hoxe en día non existe, xa, que a retiraron dos dicionarios. O día da inauguración da autopista, eles inauguraban por un lado e nós por outro lado nos queixamos dunha forma así divertida, fixemos unha obra de marionetas na cal aparecía don Menor Tirantes e don Santiago Mandíbulas, non? Polo cal despois por aparecer insulteinos e por insultar a ese supuestamente dixo un gobernador civil que houbera aquí, de cuyo nome non quero acordarme, non? Que había insultado a dos insignes políticos, o sea, estaba insultando a Manuel Fraga, tal vez, era o que dicía él, e a Santiago Carrillo. Debo de ser o único individuo que foi multado neste país por insultar ao Partido Comunista. Ti estabas refuxado de alguna maneira na arte, na pintura tal, e de repente pois surte tamén o facerte titiriteiro ou facer monicreques. Sí, pero eso xa foi máis tarde, xa post-franquismo, foi despois? Sí, no franquismo ocorreron máis cousas, hasta me tocou a Meli e todas esas cousas, non, e tal. Pero xa das marionetas foi, mira, eso foi unha anécdota de chiripa, o sea, resulta que en Arzúa, na Feira do Queixo, iban a facer, necesitaban algo para nenos, porque se dieron conta que todo, que sempre se fan, como se chama isto, moitas orquestras, facía, bueno, esas cousas tal, pero todo para adultos. Entonces sabían que facía pantomima, no? E rollos infantiles. Entonces me dixeron se podía facer pantomima ou mimo ali, en medio de as queixeiras. O asunto foi de que cando chegamos na Feira do Queixo tal, fixemos a obra
encantou tanto e vimos que había tanta necesidade de que houbera marionetas en Galicia, non? Como tamén había necesidade de que houbera teatro ou que houbera moitas cousas, pero tamén de marionetas. Entonces decidimos continuar un pouco cas marionetas, pero claro, non haber nada, todo o mundo nos chamaba para facer actuacións por todas partes, non? E foi curioso que desa necesidade naceu o que se chama a profesionalidade, non? Entón vamos a dar un paseo aquí pola túa obra. Mira, tamén aquí o rollo das marionetas, fíxate. Isto foi un sistema que tuvemos que inventar, porque aquí en Galicia hai o problema de que, como nos países del este, a mellor unha marioneta podía mover entre 3-4 personas, non? Sí. Pero aquí o problema é de que a mellor tes para mover 40 marionetas a 3 personas. Eso é, vamos, unha cantidade de recursos tremendo. Entonces aquí tuven que inventar un pouco un sistema no cal unha persona fixera o traballo de 3-4 personas, non? Aquí, por exemplo, esta marioneta xa ves, move a cabeza, move as más, e solamente unha persona o fai, non? Ti fixas. Agora estou traballando co color, deformando rollos, e teño, ademais, se me deu tamén un pouco por estudiar a natureza, non? Que o que decía antes dos bodegóns, que ao mellor hai xente que rexeita o bodegón ou que rexeita a figuración, non? Pero bueno, eu me dedico máis a figuración porque, ao fin e ao cabo, o ser humano é a miña especie, non? Entonces tamén sei un poquinho máis dela que de outras cousas, non? Aquí ves colores e ves as formas e prácticamente a influencia é de todos os pintores galegos. Aquí non hai influencia de outro tipo de... Eu creo que estou influenciado, demais, o recoñezo, non? O sea, eu admiro e me gusta moitísimo a miña cultura e, sobre todo, o referente galego é importante. Para min é máis importante un Maside ou un Colmeiro, calquera destes e tal, non? Que incluso a veces un Polk, por moito que lle dé máis zona internacional ou que queiras, non? O sea, eu quero facer a miña cultura é esta, é importante, non? Creo eu. Por eso pinto con este color, por eso pinto temas de millo, a veces, cando se me dá por pintar cousas de tal. A min incluso me interesa moito e me gusta moito ver exposicións nos bares. Claro, e ademais sempre houve bares, incluso na historia da arte, como, por exemplo, el Gato Negro, o Chat Noir e todos estes e tal, non? E son sitios onde se xuntaba, sobre todo a xente, antes teñamos que falar, e era importante o rollo das tertulias, e se perdeu moito o rollo da tertulia. Eu deixei de salir moito a veces por aí, porque claro, salía aos bares e aos pubs a falar cos amigos, a vernos e tal, e últimamente a música está tan alta e peta tanto tal que non se pode falar. Entón, para non poder falar, prefiro irme de tazas ou quedarme na casa, non? O sea, é importante a comunicación entre a xente, non? E se temos que buscar unha definición, como te poderías definir, Cucas? É unha orquesta, non? É unha orquesta? Non, definirme ao mellor como, vamos, como un creador, non? Un artista. Todo en xeral, é un tipo que lle gusta que o arte non solamente sexa a pintura ou a poesía ou a fotografía ou a marioneta, non, senón que un artista da vida, non? O sea, de poder que a vida en sí sexa o arte, non sexa solamente un cuadro. Non ten sentido para min ser un artesano. Creo que o arte é a forma de vivir, é a forma de entender o mundo e a relación que teño co mundo, non?
Cucas é o dono do seu destino polo seu pensamento e facer libre que vemos en cada acción, en cada verba. Hoxe coñecemos polo miúdo a este artista en constante creación e o seu desafío á ortodoxia da vida. Por hoxe rematamos, nos agardámolos a vindeira semana e aquí na Televisión de Galicia para seguir fiando con Anxo Cavada, paseniñamente, o mellor dos retratos.